Galego, viva as letras galegas. E dende ese amor polas nosas devanceiras, polos nosos devanceiros, berramos con esa forza e con esa enerxía colectiva que queremos galego e seguimos con xente implicada coa nosa lingua, con xente que tamén colabora e axuda a que o galego chegue a todas partes, porque o galego, como dicíamos antes, non só se fala nas montañas, nin é só para falar coas vacas, non. O galego tamén é ciencia, e claro que é ciencia. E aquí temos a alguén que representa a esa patria, porque temos con nós, temos a Tino Fraga, catedrático de Biología, director dos Museos Científicos Coruñeses e director tamén do Instituto Xosé Cornide de Estudos Coruñeses. Así que, por favor, forte, bravo e xeneroso, bater de palmas a Tino Fraga. Bon día a todos e todas, día festivo das letras. Eu hoxe quixera lembrar a 9 estudantes, 9 mozos que alá por outubro de 1923 en Compostela crearon o Seminario de Estudos Galegos. Vai para un século dentro de poucos meses. Aqueles que en Compostela crearon unha institución que se espallou por Galicia foron os que mellor se fixeron eco do chamado que 7 anos antes fixeran as Irmandades da Fala, que por certo se crearon a poucos metros de aquí, na rúa do Rego, no Rego da Auga, donde se creou en 1916 a Irmandade da Fala. Ese chamado era a aposta polo uso do idioma en todos os ámbitos. Non había límites. Queremos galego, tivos antecedente. Queremos que o idioma sirva para todo. Sirva para as letras, sirva para a xeografía, sirva para a xustiza e sirva tamén para a ciencia. E así, por exemplo, no ámbito científico, ali no seminario, no revista o seminario, publicáronse os primeiros artigos científicos en galego da man de Isidro Parga Pongado. Gracias. Ese mismo seminario tiña como proxecto 11 manuais divulgativos, monografías de unhas 100 páxinas sobre todas as áreas de coñecemento de Galicia. Lamentablemente non chegaron a ver a luz. En 1936, Ramón María Aller tiña preparado Astronomía a ollo ceire. Veo o golpe militar, ese libro non apareceu, millor dito, apareceu nos anos 40, pero xa non en galego, significando que foi eso que pasou, a tragedia esa. E apareceu como astronomía a simple vista. Ben, pois aqueles mozos, aqueles 9, pero tamén os 191 persoas que os acompañaron como socios activos do seminario, 12 delas mulleres, quero lembralas hoxe porque sinalaron un camino, nos deron unha ilusión sobre o que había que facer. ¿Puedes explicar esta bandera? ¿Puedes explicar? Para mí, soy Salvador desde Brasil. Sí. Me encanta la cultura gallega. Sí. Esa bandera, ¿puedes explicar? Era a bandeira dos 7 reinos de Galicia. De 7 reinos de Galicia. Bandeira celta, sí. De 7 reinos de Galicia. Unha bandeira antiga. Ah? Unha bandeira antiga. Sí. Esta foi mercada na festa de Ortigueira.
de la É Ortigueira. unha festa pois de renome de música galega e de música celta. Su nombre? Mariña. María. Mariña. Marina. Oh, Marina. No, Mariña. Mariña. Oh, ¿y usted? Nadie. Nadie no. ¿Y usted? Ana. Encantado. Mi nombre es Salvador, desde Brasil. Yo estaba en camino de Santiago. Interrumpí la caminada para estar con ustedes y celebrar la cultura galega. Genial, muy bien, obrigada. Yo adquirí una bandera de Galicia para colocarla en mi apartamento, en la sacada, porque yo soy brasileño, por ahí en mi corazón yo siento que es gallego. Xa, unha parte. Vamos a ter. Claro. Disculpe. Eu penso que debemos reivindicar a ficción en galego. Podedes pensar que é parte interesada, tedes razón. Eu agora fago moitos castings, moitos deles en español, e me permiten ter o meu acento en galego, incluso me piden máis. Está moi ben que deixemos de ter complexos e que o noso acento se escoite, pero é importante facer ficción en galego. Eu penso que a ficción conéctanos, fai imaginario, fai país, fai patria e fai que iramos o noso idioma, creando referentes, creando personaxes, creando fórmulas que seguramente todos recordamos de series de fai moito tempo, non? Eu penso que é importante ter ficción en galego. Na ficción o idioma cuídase, ou cuidábase. Esperemos que se poda volver a coidar. Un guionista escribe un guión en galego, un lingüista corrixe un guión en galego, un actor, unha actriz estuda un guión en galego, e os directores e as directoras levántano en galego. Eso é importante. Por favor, eu quero ficción en galego, seguro que vos tamén queredes ficción en galego, queremos galego. Gracias. ¡Queremos galego! ¡Queremos galego! ¡Queremos galego! ¡Queremos galego! ¡Queremos galego! ¡Queremos galego! É claro que queremos ficción en galego. De feito, fomos potencia en todo o estado en producción de ficción en galego. Xa non o somos, está casi desaparecida. Así que desde aquí tamén reivindicamos que o galego tamén vale para a ficción e que queremos ter produtos de ficción propios, nosos, que falemos de nós, que falemos da nosa fantasía, do que queiramos. Así que agradecemento a Isabel Naveira pola súa reivindicación e polas súas palabras. E agora temos con nós alguén que tamén é un exemplo, e un exemplo que, ainda que ás veces pareza raro, que pensemos que ben, alguén inicia un negocio, que ten un negocio onde todo está en galego. Iso parece unha anomalía, para nós non o é, porque por desgraza vivimos nesta situación lingüística. Pero aquí temos a alguén que dá exemplo en Coruña, alguén que ten un negocio onde todo está en galego, onde o servizo que se ofrece está en galego. E digo-vos unha cousa, temos moitas partes no corpo, moitísimas, articulacións, extremidades superiores, inferiores, e todas teñen o seu nome en galego, pois el é capaz de dicilas todas, e non lle importa decir nocello, cóbado ou xeonllo, porque son así como se din en galego. Así que temos con nós a un psicólogo, entrenador e propietario do gimnasio Artavos CrossFit. Así que xa sabedes, se queredes ter o corpo tonificado, pedidlle cita a Telmo Fillero. Honra que estar hoxe aquí convosco, benvidas, moitísimas grazas por virdes a todas e todos. Despois de estar Isabel, Tino e Xulio aquí, a verdade é que teño un nivel que moi dificilmente podo superar, non? Así que vou comezar cunha broma, cunha piada que podría perfectamente ser así, que é un galego e un catalán facendo unha videochamada de Zoom, e pregúntalle o catalán ao galego, mira,
E cantas aulas ministrades en galego no vosso centro? E o galego di, pois a verdade é que moi pouquiñas, porque o certo é que na Coruña que pouco se fala o galego. Menuda resposta de mente colonizada, menuda resposta dunha mente espoliada, e como chegamos a creer unha realidade que non é tal, porque a persoa que fixo esa resposta tan fora de lugar son eu. Son a persoa culpable desa mente colonizada e espoliada que cría que na Coruña non se falaba galego e que, por lo tanto, levaba 8 anos metido nunha inercia na miña práctica profesional que era facer absolutamente todo o castelán, agás moi de cando en vez unha camisola ou dúas, unhas palabras en galego. Que ignorancia, verdade? E non era por maldade, era por ignorancia. Así que moitas veces estamos simplemente a unha pregunta correcta para comezar a fomentar o cambio. Cando vou a unha cafetería, mira, perdoa, tes o menú en galego, tes a enmenda en galego. Oi, mira, joder, que mágoa, non vexo ningún cartaz en galego, que bonito sería ser atendido en galego. Sempre de xeito constructivo, sempre de xeito positivo, porque sabedes que? Sabedes en que universidade a xente sae sen saber o que é un nocello, o que é un cebollo, o que é a testa, o que é un adestramento, o que son as famosas maniotas? A Universidade da Coruña. Actualmente, as persoas graduadas na Universidade da Coruña non saben impartir a súa práctica profesional na lingua propia. Será o caso do mellor, os Erasmus non o entenden. Será o mellor que a xente que ven aquí ven buscando formarse en castelán. O certo que non, teñen múltiples opcións. Tanto é así que debe de ser que as persoas procedentes de Rusia, de Italia, de Reino Unido, de Francia, de Venezuela, de Chile, de todos esos países que a diario, a cotío, de cote, no noso centro escoitan as súas aulas en galego, será que non o entenden? Claro que o entenden, é o noso idioma, é a nosa lingua, e nos poñémolo en valor. Sigamos así, eu son resultado de todas e todos vos, daquelas persoas que estades a lutar pola nosa lingua, que estades a lutar pola nosa cultura. Grazas, moitísimas grazas, seguide demandando a nosa lingua, seguide facéndonos o povo que somos, máxico, único e con un gran futuro por diante. Moitísimas grazas. Unha pequena anécdota, ele falaba de que precisamente a xente, unha de dúas, tamén de longe, non sei se é do Estado, pois evidentemente sabe que o español incorporado, pero a xente ven de longe, que ven de outros lugares que non se xa o Estado, e non sei se levan incorporado tamén o español, porque se unha lingua se incorpora a ti, en ti, esa é fluida, non sei, pero efectivamente, entenden, a xente que ven de fora quere entender. Outro día, estando en Teo, había unha rapaza que increíblemente falaba galego perfectamente, descubro un pouco que era de Madrid, e leva 4 anos vivindo no Concello de Teo. Leva 4 anos e estaba preocupada porque a súa filla volvía da escola pronunciando palabras en español e falando mal galego. Increíble, ás veces tes estes agasallos que te sorprenden. Así que esa forza, esa enerxía, eses casos son o que nos fan pensar e sentir que temos un gran futuro por diante e que non vai vir ninguén, ninguna política ni lingüística galega a acabar con nós. Somos galegos porque temos un idioma e o noso idioma só é o galego, así que queremos galego. Queremos galego, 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 queremos galego.
agora, se vos parece, según marco protocolo, imos ler o manifesto deste ano, que asinan entidades como a Mesa pola Normalización Lingüística, representada pola súa secretaria xeral, Celia Armas García. Por favor, forte, bravo, generosa, por palmas. En Galiza, en galego, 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 en Galiza, en galego. Tamén participa na plataforma Queremos Galego ao BNG, representado neste caso por Mercedes Queixas. Tamén a CIGA, representada polo seu secretario comarcal Xavier Figueira. A Asociación de Escritoras e Escritores de Lingua Galega, representada por seu presidente Cesario Sánchez Iglesias. E a Asociación Sociopedagóxica Galega, coa súa presidenta Patricia Varela. Forte, bravo e generoso papel de palmas a todas e todos. E aquí vai o manifesto deste 17 de maio de 2023. 40 anos de lei de normalización lingüística non serviron para garantir a presencia e disponibilidade do galego en todos os espazos da vida pública. Os avances para a lingua conseguidos pola acción do movimento social pola lingua encontráronse coa pasividade, cando non coa oposición das institucións, nomeadamente daquelas que teñen obriga de promovela e defendela. A actual situación de emerxencia lingüística é en grande parte consecuencia do desleixo dos poderes públicos que abandonaron e desprezaron a crecente conciencia social sobre a lingua e a vontade de repoñela e normalizar. O mal chamado decreto do plurilingüismo contribuiu decisivamente a que hoxe, por primeira vez na historia, 1 de cada 4 menores de 15 anos declare ser incapaz de se expresar en galego. A exclusión do galego no ensino, acabada por unha digitalización educativa que engade imposibilidade de uso do galego noutras 7 materias, ademais das 3 nas que está prohibido, súmanse a imposibilidade de uso no docer e no audiovisual, agás da presenza mínima que conquistou a acción da sociedade. O descenso da oferta positiva dentro da administración galega, as dificultades cando non hai imposibilidade de uso da administración do Estado ou na justiza, as trabas das empresas que optan polo galego como indicativo de calidade e compromiso, ou a presenza limitada a certos espazos nos medios de comunicación. A emerxencia lingüística é reversible co compromiso de todas e todos, comezando polas institucións que deben asumir as súas obrigas e acompañar unha sociedade cada vez máis activa na normalización da lingua galega. Sen galego en todo e para todo non é posible o seu uso ni a incorporación de novas persoas falantes. Neste 17 de maio reclamamos de todas as entidades locais que fagan visible o seu compromiso coa lingua galega, que nos une e nos fai existir, non só con celebracións, senón garantindo aquí e agora a súa disponibilidade en todos os servizos de competencia municipal con xestión directa ou privatizada, reclamando a súa vez en todos os contactos con calquera tipo de fornecedor e fomentando en todos os eidos da sociedade. Temos unha lingua, queremos vivir nela, queremos galego.
Facemos festa ao tempo que reivindicamos e defendemos, neste caso, os nosos dereitos lingüísticos que poden defender os nosos dereitos colectivos en xeral. E temos aquí con nós tamén unhas rapazas que veñen facer a festa. Unhas rapazas que son as representantes desta cultura rica, brava e poderosa que temos todas e todos e que lle ofrecemos ao mundo. Son camereteiras e, por favor, un forte, bravo e xeroso papel de retorno a estas camereteiras de nome Óscalle. Óscalle. Nunca viste
fai diferentes, distintas, e, polo tanto, nos fai observar que aquí parece que traigo responsabilidades existentes. Agora, para rematar, mando o protocolo é o momento de cantar o himno da nosa nación. Así que, están preparados e preparadas, imos a votar. A vivir en galego, sexa onde for, onde queirades, onde precisedes, nunca deixedes de reivindicala e de defender os vosos dereitos lingüísticos como galegas e como galegos. Así que con esa enerxía, con esa forza, para adiante, aquí non vale parar.